O mercado de Castroverde, un dos máis bonitos da provincia, acolleu unha nova edición da Feira de Artesanía e Gastronomía que organizou o Concello ca colaboración da Deputación. Milleiros de veciños e de visitantes que se achegaron á vila gozaron desta cita que se celebra o terceiro domingo de agosto dende hai 17 anos. O pregoeiro desta edición, o párroco do municipio, Nicolás Susena, foi o encargado de cortar a cinta inaugural xunto co alcalde, Xosé María Arias, nun acto no que tamén participaron as deputadas de Economía, Carmela López, e de Cultura, Iria Castro, entre outros representantes. A Deputación achegou 30.000 euros a esta feira, na que, ademais da presenza de numerosos postos de venda de diversos produtos artesanais e de alimentación, contou cunha ampla programación de actividades para todas as idades. Unhas das que máis chamaron a atención dos asistentes foron as demostracións ao vivo de diversos oficios tradicionais, como a elaboración de zocos, de pandeiretas ou de ferramentas de ferro. Tamén suscitaron moito interese entre o público as explicacións deste oleiro sobre os pasos necesarios para dar forma a unha peza de barro. Algo que tamén puideron levar á práctica os nenos e nenas que participaron en obradoiros como este, nos que deixaron voar a imaginación e desenvolveron a súa creatividade. En canto os amantes do motor puideron disfrutar cunha concentración de coches clásicos que foi, xunto ca música, outro dos grandes atractivos da cita.